Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Que tal? Como están? Sexan benvidos unha semana máis a este Verán Verán, o programa máis divertido e refrescante desta época do ano, realizado e producido, como ben saberán, polo canal Rías Baixas, un programa onde tamén colaboran Localia Vigo, Televisión de Ferrol, Canal Ribeira Sacra e Telemiño. Hoxe falaremos de numerosos asuntos, entre eles estará connosco o xerente da Fundación contra o Narcotráfico de Galicia. Tamén falaremos da importante da reciclaxe de tapóns e falaremos dunha feira moi importante que terá lugar en IFEBI os días 10, 11 e 12 deste mes de setembro. Ademais, tamén falaremos e estaremos nas festas máis divertidas, por exemplo, na 29ª edición da Festa do Polvo de Mugardos. Estaremos tamén non San Bieito de Allariz, estaremos nas tardes do Atlántico, nas adegas Martín Kovacs. Todo isto e moito máis neste Verán Verán. Así que xa o saben, tomen asento e acompáñennos. Comezamos este Verán Verán dende Sanxenxo falando de moda, concretamente da tenda Valentina Shop, encargada, por certo, do vestiario deste Verán Verán, e tamén imos a falar da tenda de decoración Maonia, dous establecementos que coñece á perfección a nosa compañeira Tania Beiras. Moi boa, Silvana. Hoxe toca aprender un pouquiño de moda e de tendencias. E que mellor sitio que para iso que Sanxenxo. Moi boas, Patricia. Mira, estou un pouco perdida. Veño buscar un pouquiño un look, pero quero que ti me aconselles. Parece algún vestidiño así largo de Dolores Promesas. Ah, pois moi ben, porque é largo, pero é sport. Tonos amarelos, que é tendencia total. Por último, nestas tonalidades temos este outro. Ai, que bonito este, sí. E así en tonos azuis ou verdes, que é o meu color favorito, como salta á vista, que terías? Seguimos con vestidos. Ai, que ves. Temos algo que bonito. De diseñadoras galegas. E With Love, bueno, é un éxito total. Encántame este. Encántame as estreliñas este. Xa sabías que me iba a gustar, verdade? Xa me vas coñecendo, Patri. Pero chegará a hora de probar, Patri. Pois veña, vamos. Veña, teño que saber como me quedan as cousas. Vamos alá. Traioche Dolores Promesas, como falamos, e tamén algún cintiño para que lle podas por... Para que me estilice un pouco máis, non? Eso é. Ahora teño que probar o meu preferido, Patri? Por suposto. Tania, ti que eres cantante, pensei este vestido para algunha das túas actuacións. É espectacular. Encántame, pero xa me podes ir buscando uns tacóns, porque eu son unha tola dos tacóns. Teño os tacóns perfectos. Tania, estos son os zapatos, sin dúbida. Bueno, encántame. Acábame de enamorar. Teño que probarlo.
Patri, estou en plena reforma da miña casa. Necesito que me sigas axudando. Ti sabes de algún sitio aquí en Sanxenxo de decoración? Pois claro que sí. Temos unha tienda arriba que se chama Maonia e vais encantar. Acompáñasme. Pois claro. Hola Noelia, bueno Tania, pois isto é Maonia, sabes que temos dúas plantas de decoración, eu creo que se vai a encaixar a perfección. Pensei para a túa entrada este sofaciño, porque me encanta, combinámoslo con cores desta temporada e quedache increíble. Co mostaza queda super bonito, aparte é tendencia total en muebles. Tamén pensei neste aparador para a túa entrada, para o teu salón. Si, eu vexo máis para o meu comedor, non? Así para o salón comedor que teño. Patri, eu xa non sei que cousiña me gusta máis, porque é que me gusta todo o que tes. É que temos cousas super bonitas. Tamén pensei, para a túa baixada das escaleiras, esta lámpara con doble altura podeche quedar ideal. Increíble. Preciosa. Sí. E o sofá comodísimo, Patri? Verdad que sí? Eso que quedo aquí. Vouche enseñar varios papeles que están de super tendencia, que son os verdes. Vamos a facer un coordinado coas telas. Poñemos os cosíns dos cores que lle vayan ben. Bueno, pois as cortinas, as caídas, todas as cousas. E os mobles, agora mesmo a tendencia sempre son con madeiras naturais. Xa non hai o branco, nin o industrial, é todo madeira moi natural. Si, facemos o deseño de todo o que necesite, todo o proxecto completo. É maravillosa. É super bonita, si. Sí. E a obra completa tamén. Silvana, pois eu voume quedar aquí con Patri porque estame ensinando cousas tan bonitas e tan interesantes que xa te invitarei á miña casa para que vexas que bonita quedou. Pois con ese convite quedo, Tania, e estou segura que a túa casa non lle faltará detalle grazas á tenda de decoración Maonia, que, por certo, deben saber todos vostedes, tamén se carga a decoración cada semana e cada verán deste set. Hoxe abrimos o noso tempo de entrevistas. Facémolo dende aquí, dende esta Praza dos Barcos, dende o Concello de Sanxenxo, e facémolo na compañía de Fernando Alonso, Leo, xerente da Fundación Galega contra o Narcotráfico. Fernando, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar conosco. En primeiro termo, para entrar un poquinho en materia, ainda que esta primeira pregunta, seguro que moitos dos nosos telespectadores xa coñecen a súa resposta, contanos un poquinho cando e por que nace esta Fundación contra o Narcotráfico en Galicia. Bueno, a Fundación contra o Narcotráfico nace precisamente nos tempos da famosa Operación Nécora, un poquinho despois, precisamente a raíz da sentencia da Nécora, porque a Nécora levantou moitísimas expectativas moi positivas, non? De que por fin se condenaba aos narcos e por fin se os detenía, e logo resulta que na sentencia casi todos foron absoltos. Eso foi un pouco a gota que colmou o vaso de un hartazgo da sociedade civil, e decidiron unirse pois, unha serie de persoas, homes e mulleres, valentes, todo hai que dicilo, porque naquel tempo era especialmente suriñable o problema de seguridade, para loitar contra estes mafiosos que estaban inundando Galicia de drogas, non? Por si te preguntar justamente agora, Fernando, quenes foron ou quenes fostes os que por aquel entón comezastes esta loita xa? Pois foron, eu me incorporei un poquinho máis tarde, non? Hai que recoñecer o mérito ao que foi inicialmente a Plataforma Galega contra o Narcotráfico, que foron pois, un bo número de persoas da sociedade civil, médicos, empresarios, sindicalistas, abogados, mestres, por suposto, psicólogos, etc., preocupados precisamente pois, por o problema que estaban sufrindo en bo número directamente as consecuencias da adicción ás drogas nas súas familias, no seu contorno, e vendo como o narcotráfico estaba realmente pudrindo a sociedade, non? Fernando, facía referencia agora mesmo a esa Operación Nécora, unha Operación Nécora que moitos terán na súa mente, pois, de algún xeito, o libro Fariña e a serie tamén Fariña, que te pareceu a mesma, non? É importante facer unha serie destas características, non sei, pregunto, que te pareceu? Cal é o teu punto de vista sobre esta serie que viron milleiros de persoas, non, no pasado ano? Bueno, nós sempre dicimos na Fundación que é sempre moi positivo falar do narcotráfico, non? Porque o narcotráfico, os traficantes, viven do silencio, do medo, de mirar para outro lado, entón é tremendamente importante que se fale do problema para que todo o mundo o coñeza. Ahora, ben é certo
que hai que tener moito cuidado cando se fala para non confundir primeiro pasado con presente, porque esa serie narra feitos acontecidos fai 30 anos, ou se a realidade de Galicia é absolutamente diferente, afortunadamente, verdad? E iso hai que telo moi en conta a la hora de facer a narración, porque senón damos lugar a equívocos. É dicir, un señor que está tranquilamente en Albacete vendo a televisión se pensa que aquí en Galicia casi todos somos narcotraficantes. Hai que dicirlle que non, que nada que ver, que de feito son unos poucos desgraciados e que a sociedade mudou muitísimo para mellor en rexeitar precisamente o narcotráfico. Pois por iso te preguntado justamente agora, que mudou, que cambiou ou como cambiou o tema do narcotráfico dende aqueles anos 80 ata a actualidade, ata este 2019 no que nos atopamos? Bueno, cambiaron moitas cousas. Me deixo un tema da serie que quería dicir. Sí. Importante, en calquera serie que se fale do tema do narcotráfico, non hai que pintar o narco como un heroe. Non é un heroe, nin un filántropo, é un vendedor de veneno. E hai que falar tamén, especialmente, do problema da adicción ás drogas, de milleiros de persoas coas vidas destrozadas por culpa da droga. Iso hai que dicilo. Hai que dicilo tamén nas series, para que a xente saiba de que estamos a falar, non? Dita este paréntesis, que mudou dende aquel entonces? Pois moitas cousas. Que cambios houve? O primeiro cambio significativo é que naquel tempo se organizaban desembarcos de droga pois casi con absoluta impunidade. Podíamos estar aquí, ou podían estar aquí nesta plaza ou nun restaurante, organizando o seguinte desembarco sin ningún tipo de vergoña, nin de precaución, nin con absoluta impunidade. Sen embargo, hoxe en día, todos os narcos son delincuentes, ni máis ni menos, delincuentes e criminais que trafican e conspiran e fan os seus delitos con nocturnidade e evidentemente coidándose de que ninguén lles vexa, fuxindo da policía e da propia sociedade que o rexeita. Eso é tal vez o cambio máis importante que aconteceu dende aquel tempo. Falamos dos obxectivos, e te verás que, por así decirlo, os obxectivos que persegue unha fundación destas características, cales serían esos obxectivos, Fernando? Bueno, hai un moi maximalista, pero que non só perseguimos porque temos eu penso que a virtude de ser persistentes e non darnos por vencidos facilmente, que é reducir o narcotráfico e as súas consecuencias en Galicia a súa mínima expresión. Evidentemente non vamos a acabar con el, sería irreal pensalo, non? Pero sí reducilo a súa mínima expresión, que deixen de coñecernos por ali, en algúns casos, como nos coñecen ás veces, que outra dos tremendos persuicios que nos han causado os narcotraficantes, que recoñezan a Galicia como unha terra maravillosa para vivir, para invertir, para traballar, para visitar, etc., e non como unha cuna de estes delincuentes. Pois ia te preguntar justamente agora por Galicia, pola nosa terra, falase en moitas ocasións que unha porta de entrada, por así decirlo, da droga de cara a Europa. Sigue sendo esa porta de entrada, non? Como está, pois, así, por así decirlo, este asunto na actualidade? Desgraciadamente sigue sendo unha porta, non a única, é a principal variación con respecto a fai tempo que tamén falábamos, non? Antes, Galicia casi era o destino único polo que pasaban cargamentos de droga con destino a toda Europa. Eso é tremendamente perjudicial para unha terra, non? Todos os cargamentos de coca con destino a Europa, ou casi todos, pasaban por aquí. Agora non é así, non é tanto así, porque o problema está en distintos portos de España, no perímetro de España e noutros portos europeos, pero sí que, non sendo a única, sigue sendo unha das favoritas, das predilectas vías de entrada para a droga. Lóxicamente causa o problema que seguimos combatendo. Hai relevo xeracional, por así decirlo, dos grandes narcos en Galicia? Si hai, de fai moito tempo. Xa estamos a falar non da primeira, sino na segunda, sino na terceira xeración. Os netos dos capos están no tema. E iso é porque hai varias cousas que nós pensamos que non están ben e que habería que resolver. E cales son esas cousas, Fernando? Pois algunha que outra, sobre todo a multirreincidencia, o que nós chamamos multirreincidencia dos narcotraficantes. Todos sabemos, o ano pasado detiveron a Sito Miñanco. Sí. Onde vai Sito Miñanco, que cumpriu condena, etc. E cada vez que sae nos medios, ese é o máis mediático, se quere, pero hai outros moitos que non son tan coñecidos, e cada vez que vexamos unha detención por narcotráfico, por gran tráfico, non falamos de pequenos camellos ni nada disso, sino de gran tráfico, o que vemos é que han cumprido moitísimas condenas e siguen unha e outra vez facendo o mesmo. En algún caso, en moitos casos, é un problema que nos preocupa moitísimo, cumprindo todavía condena
acolléndose a determinados beneficios penitenciarios, están facendo xa novos desembarcos. Eso xenera un efecto chamada, ademais, de xente de organizacións criminais de outros puntos de Europa e de Sudamérica que ven que aquí é posible delinquir e que ademais hai barato delinquir. Que é o que falla no sistema para que continue acontecendo este tipo de cousas? É dicir, o que nos estás poñendo agora mesmo? Bueno, entre outras cousas, a visión da Fundación contra o Narcotráfico é que non se cumplen as condenas co rigor que deberían no caso de grandes traficantes. En aras de ser os máis garantistas, somos os campeones olímpicos do garantismo, a nivel legal, etc., pero que estamos desprotexendo os cidadáns, precisamente deixando que estes criminais anden soltos pola calle, e deixando que veñan mafias búlgaras, mafias de Europa del Este, de Sudamérica, etc., a instalarse aquí para seguir co tráfico de drogas. É un problema non só de saúde pública, senón nos atrevemos a decir que é de seguridade do Estado. É necesario que se tome como tal, porque senón os problemas o narcotráfico destrúe completamente aquilo que toca, non? Por lo tanto, Fernando, debería a xustiza e tamén a seguridade do Estado poñerse as pilas nesta materia? Sen dúbida que sí, facendo leis máis contundentes, sobre todo incautando os patrimonios de xeito moito máis eficaz. Decía un expresidente noso fallecido non recentemente, pero fallecido fai un tempo, José Manuel Siso, que isto se terminaría, o narcotráfico se terminaría se un señor que, cando saiga do cárcere de cumprir a condena, teña que volver a traballar. No momento en que teña que volver a traballar, se era electricista, que traballe de electricista, se era camareiro, que traballe de camareiro, se era contable, que traballe de contable. Eso non sucede nunca. Cando saen do cárcere, volven outra vez a traficar, porque lle sigue compensando e saindo rentable. Fernando, pois non temos tempo para máis, temos que ir despedindo esta entrevista, pero eu quería cambiar de tema nestes intres desta entrevista, preguntarche pola gastronomía. Gustache o polvo galega? Por suposto, claro que sí. Bueno, pois se a Fernando lle gusta o polvo galega, estou segura que lle vai encantar o polvo a Mugardesa. Imos a chegarnos ata esa vila, ata Mugardos, para desfrutar desa 29ª edición da Festa do Polvo, non sen antes realizar o noso pertinente brindis con Martín Codas. Fernando, moitísimas grazas por estar connosco e saúde. Gracias a vos, saúde. Arranca la 29ª edición de la Fiesta del Pulpo en la Villa Mugardesa. Se prevé que unas 15.000 personas se desplacen hasta la Villa Marinera para poder disfrutar de su plato estrella, el pulpo a la mugardesa. Una jornada en la que no solo será el protagonista la gastronomía, sino que la música y las actividades a lo largo de todo el día harán que numerosas personas decidan desplazarse hasta aquí para disfrutar de la jornada. Esta tarde queremos también conocer al su cocinero cuál es el secreto para que ese pulpo esté tan rico, y también queremos conocer cómo lo está viviendo la gente. Nos acompañan a ver cómo lo están disfrutando. Esta 29ª edición se caracterizó por la afluencia de público, una jornada en la que se preveía que asistieran unas 15.000 personas, una cantidad que se superó ya desde el mediodía. Así nos lo hizo saber la alcaldesa de la villa, Pilar Díaz. Bueno, lo comentaba todo el mundo, lo comentaba la hostelería también, lo comentaban los medios de prevención y el movimiento que está viendo la carpa. Date cuenta que abrimos hace 15 minutos escasamente, está ya toda la carpa abarrotada, está siendo el proceso muy ágil y creo que bueno, que nos podemos felicitar todos. Mugardos consigue un año más batir un récord de participación. ¿Estás esperando la cola para probar ya el pulpo? Eso es, a ver qué tal este año. Es raro este año, en esta ocasión hay una cola bastante importante para entrar. Llevamos viniendo 15 años, nunca habíamos visto tantísima gente aquí, la verdad. A la 1 de la tarde la carpa abría sus puertas para poder degustar el plato estrella, que en esta ocasión se contaba con 1.500 kilos de pulpo como en años anteriores, y de nuevo la valoración de sus comensales provenientes de lugares muy diversos fue muy buena, no solo por su gastronomía, sino también por la música, las actividades y sus gentes. Señora. Ay, muy bueno, muy bueno. ¿Es la primera vez que viene? No, me habían hablado muy bien de esto y digo, esto hay que conocerlo. Tenemos que venir aquí por lo menos a tomarnos un pulpito, un vinito. La verdad es muy gracioso, esto está muy simpático todo. Maravillosa. Bueno, puedo ver que en la mesa ya se ha terminado usted lo que estaba comiendo. Sí. ¿Qué ha comido? He comido el pulpo a la... ¿cómo se llama? Mugardesa, y la empanada de pulpo y Ribeiro. ¿Y qué es lo que más le ha gustado? Me gusta más la empanada. El pulpo me gusta mucho,
pero me gusta más otra receta. A feira. La verdad que teníamos mucho interés en venir aquí a Mugardos y nada, nos ha fascinado. Es maravilloso tanto la fiesta como el pueblo, la gente. Vamos, yo me voy a ir para Ceuta súper encantada. Vamos, yo le he dicho a mi marido que antes de irme voy a ir a una ferretería, voy a comprar una cadena y unos candados. Y me voy a atar una farola, me voy a tragar la llave y me quedo aquí a vivir. Pois non sabemos se quedará a vivir aquí ou non. O que si sabemos é que esa 29ª edición da Festa do Polbo de Mugardos foi un auténtico éxito. Moitísimas grazas a nosa compañeira Natalia Anguita, de Televisión de Ferrol, por esta reportaxe. Nos nestes intres, e co seu permiso, imos a tomar uns minutiños de descanso, non sen antes presentarlles o noso grupo da semana. Eles son Soul and Roll, e con eles estivo o noso compañeiro David Villaverde. Que tal, Silvana? Moi boas, xa me atopo no espazo musical do Verán Verán unha semana máis no Parque da Praia da Panadeira e hoxe acompáñame un dueto ourensán que son Tamara Pérez. Que tal, moi boas, Tamara? Que tal, como estás? E Miguel Araujo. Que tal, Miguel? Boas tardes, moi ben. Eu quería preguntarvos, cando é un dueto creo que é a pregunta obrigada, quen tirou primeiro de quen para que vos podesevos xuntar? Eu creo que foi que tiramos un do outro, como vimos facendo desde hai tantos anos que levamos facendo música xuntos, os dous, non? Sí, claro. É que fai tanto tempo que xa tampouco sei que dicirche, pero sí. Sí, fai moito tempo. Foi alá polo 2012, 2013, non? Que vos xuntades, pode ser, e aí empezades a facer covers, non? Que son como, para que a xente entenda, versións de cancións que no vosso caso van dende os 80 ata a actualidade. Así é, empezamos a facer covers dunha maneira diferente para tratar de darlle o noso punto, a nosa creatividade, e bueno, e así foi surgindo o dúo. E un pouco, Tamara, vos tamén tedes versións propias, non poderíamos dicir, incluso creachedes algunha versión para o lugar, non? Polo seu aniversario. Sí, recordo, aparte, para min foi un recordo moi bonito, porque cando o lugar cumpriu 20 anos, bueno, quixemos facerlle ese pequeniño agasallo en forma de canción, titúlase Tatuados no Tempo, está en internet para que non queira buscar, a verdade é que sí temos algunha que outra canción propia, pero ao final o que a nos máis nos gusta facer son as versións que coñece todo o mundo, precisamente para que alá onde precisen música en directo se vayan para casa, pois, habendo pasado un bo rato con nós. Entre que versións os movedes máis? Porque dicides que va desde os 80 ata a actualidade, hai algún estilo que vos guste máis? Polo xeral, marca un pouco o público eso, porque si vemos que disfrutan máis dos anos 80, da música española, que marcou unha época, non? Pois ao mellor tiramos un pouco máis para aí. Si que é certo que tal vez, a modo personal, igual por o soul, o blues, é o que máis nos gusta, non? Sí, claro. O rock xa se lleve. Sí. Xa para ir rematando, sacachedes varios discos, sobre todo de versións e tamén de cousas propias. Un pouco como funciona iso, porque tedes ata 4 álbums, non máis ou menos, entendes? Sí, temos 4 álbums que empezamos cunha discográfica a traballar facendo o que xa facíamos nos directos e tal, e quixémolo levar a disco e, bueno, foi así pouco a pouco. Empezamos con un disco, logo o segundo, logo o terceiro e logo un cuarto. Pois nada, aquí lles deixamos ca actuación de Soul and Roll. Told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it will rain a sunny day. I know, shining down like water. Yesterday and days before, sun is gonna rain, so oh no, be that way for all my time, till forever on it go, through the circle fast and slow. I know it can stop.